É un placer, é unha honra para min estar hoxe dende aquí, dende a miña terra, dende a miña casa, nunha ocasión tan especial. Moitísimas gracias, benvidos, boas noites. E antes de rematar, presentarvos, hoxe acompáñame dous grandes amigos, Carlos Beceiro no buzuki e Marcos Vázquez na percusión. E eu, Cristina Pato, no piano e na gaita. Unha pequena viaxe dende este pequeno lamento até África que nos vamos agora rematando a Galicia. Esa conexión constante. Gracias.